Ola, somos de Illes as Lagoas do grupo de Correspondentes Xuvenís e hoxe vamos ler uns poemas de Rosalía de Castro para celebrar o seu día, que é o 23 de febreiro. Que ten sempre un ai prañideiro, unha duda, un desexo, unha angustia, un dolor, e unhas veces a estrela que brila, e outras tantas un raio de sol, e que as follas dos árboles caen, e que abrochan nos campos as flores. É o vento da zoa, é o frío, é o calor, e no vento, e no sol, e no frío. Non é, que tan só, a alma enferma, poeta e sensible, que toda lastima, que todo lle doi. Cando era tempo de inverno pensaba onde estarías. Cando era tempo de sol pensaba onde estarías. Agora tan só penso, meu ben, si me olvidarías. Unha vez tive un cravo cravado no corazón. Eu non me acordo xa se aquel cravo de ouro, de ferro ou de amor. Só eu sei que me fixo un mal tan fondo que tanto me atormentou, que eu día e noite sin cesar choraba, cal chorou Magdalenas na pasión. Señor, que todo podedes, pedinlle unha vez a Dios, daime valor para arrincar dun golpe cravo de tal condición. E doumo Dios e arrinqueino, mais quen pensará, despois xa non sentín máis tormentos, nin sumpen de que era dolor. Quixente tanto, meniña, tivenche tan grande amor, que para min eras lúa, branca aurora e claro sol. Auga limpa en fresca fonte, rosa do xardín de Dios, alentiño do meu peito, vida do meu corazón. Así che falín un día, caminiño de San Lois, todo oprimido de angustia, todo ardente de pasión. Mentras que ti me escoitabas, depinicando unha frol, porque eu non vise os teus ollos que refrexaban traicións. Dempois, que si me dixeches, en proba do teu amor, décheme un carabeliño que gardín no meu corazón. Negro cravel maldito, que me firei de dolor. Mais a pasar polo río, o carabel afundou, tan bo camiño ti leves como o carabel levou. Ola, somos de Correspondentes Xuvenís do Illes as Lagoas e hoxe vamos a facer uns poemas de Rosalía de Castro en honor ao seu día, que é o 23 de febreiro. Algún nin miña terra, nin outros meu cariño, e este miñas lembranzas, e aquel os meus amigos. Todos nos tiran, todos, por algún ben perdido. Eu só non digo nada, eu só nunca suspiro. E o meu corpo na terra e o meu canso de espírito aonde eu vaya van comigo. Que pasa ao redor de min? Que me pasa e que non sei. Teño medo dunha cosa, que vive e que non se ve. Teño medo á desgracia traidora, que ven e que nunca se sabe de onde ven. O conto é sarna sin el, e o verdadeiro castigo, no fondo, ha de doer. Non é sufrir chorar sangre, os pés de quen un quer ben, del vivir lonxe e olvidado, este sí que penar é. Aló no curruchiño máis hermoso que a luz do sol na terra alomerada, veiga florida e prado deleitoso, que os campesiños do Edén se acomparará, aló onde o xar soberó e caudaloso parece que se dorme e que se para.